Ola, benvidas e benvidos a Rebolondas, a radio do IES Isidro Parga Pondar de Carballo. Hoxe, dende a aula de música do Instituto, emitimos a segunda edición do noso directo especial Nadal. Somos Alex e Nico e como técnico de son temos a Ander. Veñen de abrir o programa os nosos compañeiros e compañeiras de segundo de bacharelato coa canción Dancing Queen de Alba. No programa deste ano imos falar de moitas cousas. Teremos como convidados a Daniel Pérez, alcalde de Carballo, e a Jesús Pensado, o director do Instituto. Tamén falaremos de todas as actividades que podemos facer en Carballo no Nadal ou de algunhas películas navideñas que se vos apetece podedes ver durante as vacacións. Pero imos comezar con algo moi especial. Por primeira vez,
todo o instituto vai compartir as badaladas de fin de ano, a ver se nos traen sorte para 2026. Así que agardamos que teñades todo preparado xa que en nada comezamos. Xa estamos de volta, agardamos que desfrutarsedes das badaladas e dos Val das Flores que acaba de tocar novamente o alumnado de segundo de bacharelato. Para comenzar o noso programa temos connosco a Daniel Pérez, alcalde de Carballo, ao que lle agradecemos moitísimo que se achegase ao instituto. Bos días, alcalde. Hola, bos días a todos e a todas, e grazas a vos por convidarme, creo que non hai mellor maneira de entrar. É dicir, esta canción é a de Dancing Queen, que me sinto moi identificado con esa canción. A primeira pregunta sería, por que alguén decide ser alcalde ou meterse en política?
Eu creo que, hombre, non sei o dos demais, pero no meu caso era unha preocupación sempre por intentar axudar a xente ou intentar facer cousas para mellorar un pouco a vida da xente. Cando éramos estudiantes, pois, no instituto tiñamos determinadas carencias, como seguramente tamén tedes vos aquí, algunhas. Como entendíamos que non nos estaban facendo moito caso, o que fixemos foi empezar a organizarnos, a reclamarlle neste caso a educación, pois que fixera determinadas actuacións, e ao final pois por aí empezou todo, empezamos a asociarnos e hasta aquí. E como funciona un concello? Así en xeral. Un concello sabes que, bueno, é unha estrutura administrativa, ten unha serie de competencias, ten que xestionar servicios, ten que as diferentes concellerías teñen que, por exemplo, pues, dependendo cal sea, pues, ten que facer actividades, sea de deportes, sea de innovación, sea a consellería de feiras e mercados. Daquela cada unha desas áreas o que fai é organizar actividades, organizar o que é un pouco a vida diaria. E despois hai unha parte tamén de xestión do que é o propio concello, que é pois cando hai que facer trámites para autorizar cousas, cando hai a oficina técnica que ten que darche unha autorización para facer unha casa, cando hai unha policía local que se encarga de que se cumplan as normas. É moi complexo, desde logo, pero tamén é apaixoante. E dentro do concello, cales son as funcións do alcalde? Pois mira, o alcalde, por sorte, eu conto cun equipo moi bo. E daquela, o que intento é delegar en cada área, en cada responsable de cada concellería, pois, o que teñen que facer nas súas áreas no día a día. Lóxicamente, eu teño que asinar todos os días moitísimos decretos, teño que ter reunións a nivel institucional con outras persoas ou outros, digamos, outros representantes de outras administracións, teño que recibir e atender aos veciños e, sobre todo, escoitalos. Eu creo que a función principal dun alcalde é escoitar aos veciños para poder acertar nas decisións políticas que se adoptan. E cales son as cousas que máis e que menos lle gustan do seu traballo? Pois mira, a verdade que levo solamente 2 meses, e daquela o que máis me gusta, o que máis me gusta, desde logo, é iso, ese contacto diario que tes cos veciños e cas veciñas, que che permite, pois, facerte unha idea máis de cales son os seus problemas e, sobre todo, darte conta de que ca túa actuación, non só a do alcalde, xa falo do grupo de goberno, o que podes facer é mellorar un pouco, aínda que sea, a vida das persoas e dos veciños e das veciñas desta vila ou é máis das aldeas, das diferentes parroquias, porque Carballo somos 18 parroquias. Eso é quizá o máis bonito. O que menos me gusta, pois que me deixa moi pouco tempo libre para a miña familia, máis para min. Cando hai unha idea ou un proxecto, cales son os pasos para executala? É moi difícil? As ideas son fundamentales, é dicir, eso non é solamente unha cuestión de goberno, senón que é unha cuestión tamén de vida, é dicir, ter ideas, estar seguindo, a túa cabeza ten que estar seguido funcionando. Insisto, o obxectivo ten que ser intentar mellorar a vida das persoas. Cando ocupas postos de poder, sea a nivel de administración local ou máis arriba na Xunta ou incluso no Estado, eu creo que calquer político o que debería pensar é en facer as cousas que fagan mellor a vida das persoas. Para iso hai que ter ideas, claro. O que non se pode é gobernar sin ideas. Cando non se ten ideas, estaríamos falando xa dun goberno totalmente rutineiro, e o que habría que facer é ir para casa. O que hai que intentar sempre gobernar é sempre transformar, estar en continuo movimento, e a túa cabeza ten que funcionar sempre, insisto, con ese obxectivo, mellorar a vida das persoas. En Carballo hai varias parroquias no rural, como Cance, Sísamo, teñen máis cuestións que resolver que na propia vila. É máis difícil chegar a elas? Somos 18 parroquias. Somos 31.595 habitantes repartidos en 18 parroquias. É verdad que o que é o casco urbano neste momento representa casi o 60% da poboación. O outro 40% está repartido polas 18 parroquias. Eu creo que cando se goberna hai que ter en conta que existe esa diferencia entre urbano e rural. Hai determinadas cousas no rural, no casco urbano, que non hai no rural. Eu creo que cando hai esa diferencia, o que hai que intentar dotar o rural de aquelas cousas que son básicas. Algo que nos parece tan normal como pode ser abrir unha villa que haxa agua corriente do servicio municipal, non é tan habitual. Ainda hai casas hoxe en día, por cada vez menos, é certo,
en Carballo, que non teñen unha traída municipal. Pois eu creo que temos que intentar primeiro solucionar esos problemas que son básicos, como son o abastecemento de auga ou o saneamento. É dicir, non? Cando tiramos da cisterna, a auga vai para algún lado. Sí. Se non queremos contaminar, pois temos que ter unha rede de saneamento montada. En Carballo levamos 22 anos dando pasos moi importantes nestes aspectos que son básicos. E despois tamén hai outras cuestións. Tamén temos que intentar que vivir na aldea, vivir nas parroquias sexa atractivo. E como se fai? Pois mira, pois por exemplo, o que intentamos é poñer en cada parroquia un centro social, para que reunirvos pois, rapazes como a ti ou como os teus compañeros e compañeiras, ou tamén para que se poden reunir os avós e as aboas. É algo que fomos conseguindo. E despois que hai tamén que facer? Intentar que desde as parroquias participen na vida política. Como facemos? A través dos consellos parroquiais, que en cada parroquia hai un consello parroquial co que nos reunimos unha vez ao ano, todos os veciños se poñen de acordo e nos din, mira, estas son as nosas prioridades, estas son as necesidades que temos. E volvemos outra vez ao dantes. A función do político é escoitar para intentar darlle solución a eses problemas que poden ir surxindo. Vale. Cambiando de tema, e xa para rematar, cales son os proxectos que hai pensados para Carballo no futuro? Temos un lote deles, Temos un lote deles. Neste momento temos sobre todo no aspecto deportivo, hai en Carballo sabes que hai moitísima actividade deportiva. Sí. Sí, e daquela o que intentamos tamén é dotar cada vez máis de infraestructuras que permitan que todos e todas vos podades practicar deporte se queredes, calquer tipo de deporte, non todo vai ser fútbol. Eu creo que hai que intentar diversificar e para iso fan falta espacios. Temos pensado facer unha cidade deportiva, temos tamén pensado arreglar a praza do Concello, temos pensado seguir actuando no rural, seguir dinamizando, dando actividades para que quen viva nas parroquias pois, poda facer cousas e ter todos os servicios. Eses son quizá os proxectos que temos a medio plazo. Acabamos de recibir uns fondos europeos que lle chaman EDIL, que o que van permitir é acelerar determinados proxectos que xa tiñamos na cabeza. A diferencia é que se o facemos ben, un proxecto que antes ao mellor podíamos tardar 10 anos en efectivizalo, ora vamos poder facelo en un período moito máis corto de tempo. Pois iso é todo. Darlle as gracias outra vez por achegarse a Rebolondas para falar con nós neste programa de radio e por explicarnos todas estas cousas. Pois moitísimas grazas a vos por recibirme. E continuamos con máis música. O alumnado de primeiro de bacharelato vai interpretar outra peza do Crebanoces, a danza rusa. E seguimos co programa. Nesta parte imos falar do Nadal en Carballo e queremos comentar que o que nos ofrece o noso concello durante estas festas. As actividades xa comezaron co mes de decembro, pero aínda queda moito por vir. Durante o Nadal en Carballo podes esperar unha grande variedade de actividades culturais, eventos familiares e a tradicional cabalgata de Reis Magos. O programa deste ano inclúe feiras, concertos, degustacións gastronómicas ou xogos para os máis pequenos. Ata o 28 de decembro, na Plaza do Concello, no mercado e nas rúas do centro, poderedes disfrutar dos cantos de Nadal ofrecidos por agrupacións locais da música tradicional.
Podedes aproveitar para pasarvos polo Nadal arpeiro do mercado para degustar pinchos dos produtos que se venden nos postos. Para os máis pequenos da casa, temos un mundo xogo na Praza do Concello entre o 24 de decembro e tamén entre o 22 de decembro e o 2 de xaneiro o campamento infantil municipal. Tamén para toda a familia hai espectáculos teatrais no Pazo da Cultura ou actividades na biblioteca. E se sodes máis atrevidos, participade no laser tag ou na xincana con elfos na Praza do Concello. Ademais, o Centro Comercial Aberto de Carballo organiza unha campaña de Nadal con maxia, luces, actividades e sorteos nos comercios locais. Recibiremos, ademais, as visitas do apalpador de Papá Noel e dos Reis Magos con rutas e eventos en todas as parroquias, momentos que sempre moi agardados para as familias. Pero como non todo é perfecto, hai algunhas cousas que botamos en falta. Estaría ben que tivésemos unha pista de xeo para poder patinar ou atraccións como unha noria para a rapazada. E realmente botamos moito en falta a caseta de bolas que tiña sempre o CCA onde podías gañar premios. Todo o programa pode consultarse na web do Concello ou das redes sociais. Agardamos que o desfrutemos todos e todas e imos seguir o programa con un pouco máis de música. Novamente, o alumnado de primeiro de bacharelato será o que nos toque a danza fada do azucre. Do Cremanaces. Adiante. Despois de xa 7 programas en directo de Rebolondas, aínda non tivemos nunca a ocasión de falar co director do instituto, Jesús Pensado, ao que agradecemos que se chegara a falar con nós. Moi bons días. Hola, bons días. A primeira pregunta sería, cales son as funcións do director do instituto? Pois, se queres a resposta corta, as funcións do director do instituto son todas, todo. Estaba mirando ahora mentras esperaba e teño por lei 26 puntos de funcións de dirección. Así que moitas. A función é que funciona o centro. E que outras persoas forman parte da dirección e cales son as súas responsabilidades? Pois temos o vicedirector, que é o que leva a parte de transporte e de viaxes escolares e actividades complementarias. Temos o secretario que leva todo o que son as cuestións económicas, de compras, de facturas, para que haxa unha xestión económica normal, da que tamén temos que rendir contas. Depois temos o xefe de estudios de diurno, que se encarga un pouco da parte pedagóxica e disciplinaria do alumnado de diurno, de pola mañán.
e despois temos a xefa de estudios de nocturno que se encarga da parte disciplinaria e pedagóxica do alumnado da tarde de adultos. Bueno, cambiando de tema, como é cada canto se elixe un director? Pois hai dúas formas de elixir un director. A forma normal é cada 4 anos se hai voluntarios para a dirección, presentan un proxecto de como lles gustaría que funcionara unha dirección, créase unha comisión co inspector á cabeza e esa comisión valora o proxecto e aproba ou non ese proxecto. E se hai varios, pois deciden cal é o mellor. E despois hai a segunda maneira, cando unha dirección cesa antes dos 4 anos, ven o señor inspector co seu dedo e di escolla un a dedo de forma forzosa, digamos. E os directores dan clase ou teñen un horario diferente ao resto dos profesores? Todo o equipo directivo ten un horario diferente do resto dos profesores porque isto de levar a dirección dun centro leva moito tempo, pero sí, todos damos clase. Poucas, eu, por exemplo, dou 6 horas semanais, nada máis, en primeiro de ESO, pero sí que damos clase igual. E despois dedicámonos á xestión do centro. Quen controla o traballo dun director? Quen é o seu xefe? Quen controla ou quen é o meu xefe? As dúas. As dúas, pois mira, eu quero pensar que o meu xefe son os vosos pais e as vosas nais, porque son os que me pagan, a todos nós, de feito. Vale, cos seus impostos páganos. Entón eu teño eso presente. Despois hai unha persoa que me controla, que é o que se chama o inspector, que leva todos os centros de Carballo e que el ten que velar pola legalidade de todo o que se fai no centro, de que todo o que se fai no centro sexa legal, que é o que se dedica un inspector. E por riba do inspector hai un xefe de inspectores, é un sistema piramidal que vai subindo pouco a pouco e sempre hai un responsable de alguén, hasta o conselleiro de Educación. Case xa para rematar, cales son os principais problemas a resolver nun centro? Os principais problemas a resolver dun centro, pois o día a día. Hai que pensar que aquí é como unha casa de 6.000 metros cuadrados. En vez de ser unha casa, normalmente uns pisos teñen 80, 100, máis ou menos. Pois aquí é parecido, pero con 6.000 metros cuadrados. Entón, hai que xestionar, hai que pensar que aquí hai 80 traballadores, temos 65 profesores, temos 5 señoras da limpeza, temos 4 persoas de administración e servicios, temos a señora da cafetería e despois temos pois xestionar o fontaneiro, electricista, todo o que se fai, todo o que vedes aquí, houbo que mandalo e houbo que chamar a alguén para que o fixera e pagar. Entón, eso hai que resolvelo, todo. E eso é todo o ano, todo o curso, incluído no Bran. E despois temos a parte disciplinaria, que, claro, cando facedes algunha tontería, pois hai que resolvela, pero, bueno, non é que sexa o peor, porque, bueno, este centro é bastante tranquilo. Pero é como unha casa moi grande, que hai que xestionar, e mirar os cartos, non quedar sin cartos, e que todo funcione o mellor posible. Bueno, pois isto é todo. Darlles gracias outra vez por achegarse a Rebolondas para falar con nós neste programa de radio e por explicarnos todas estas cousas. Pois moitísimas gracias a vos polo traballo, por esta radio que estades facendo, que é realmente preciosa, e por a vosa voluntariedade para facer que o centro sexa algo máis que dar clase e recibir clase. Moitísimas gracias. E continuamos con máis música. A seguir, o alumnado de cuarto de ESO a EB van interpretar a peza do Crepanoces, Festa con nenos.
Continuamos co noso especial de Nadal falando daquelas películas que podedes aproveitar a ver nestas datas se o tempo non acompaña e quedades na casa. Pero tamén contaremos vos sobre algunhas cousas que non debedes perder moito tempo. E non vos preocupedes que non imos desvelar os finais. Hai películas que se consideran clásicos atemporais ou que están entre as favoritas do público pola súa calidade cinematográfica, a súa mensaxe de Nadal ou polo seu humor. Unha delas é Unha vida maravillosa, considerada por moitos como a maior película de Nadal xamais feita. Se vos apetece botar unhas bágoas, é un drama conmovedor que trata a importancia da vida e o espírito comunitario. Quen non se sentou a ver Só en casa? Unha divertidísima comedia familiar clásica amada por xeracións polas loucuras de Kevin McAllister. Perfecta se queres botar unhas risas. Outra comedia que vos recomendamos é Vacacións de Nadal, que nos achega as desatroces celebracións de Nadal na familia Griswold, e que para nós é unha película básica nestas datas. Se preferís a animación, non vos perdades Pesadelo antes do Nadal, un clásico de culto de Tim Burton apreciado polo seu estilo visual único e a súa mestura entre Halloween e o Nadal. E por último, imos recomendar tamén unha película española do ano 2019, Klaus, película de animación aclamada pola crítica pola súa historia original sobre a orixe de Papá Noel e tamén polo seu fermoso estilo visual. Pero hai outras películas que tentando entreternos acaban por ter un guión, unha actuación que non nos gustan nada. Unha delas é Salvando o Nadal, considerada con razón por moitos unha das peores películas navideñas xamais feitas, cunha historia bastante previsible e aburrida. Tampouco nos gusta Un Nadal de Locos, que conta con actores coñecidos como Tim Allen ou Jamie Lee Curtis, pero que contén un humor moi forzado, nada gracioso e unha trama moi predecible. Especialista en películas de acción, Arnold Schwarzenegger fixo O regalo prometido en 1996. A súa trama é caótica e amosa un enfoque moi comercial do Nadal, en da que gañou un determinado número de seguidores de culto. Nós creemos que non paga a pena perder o tempo. Agardamos que esta escolma de mellores e peores películas navideñas vos dean unha idea para pasar un bo rato nestas vacacións. Claro que cada quen debe ter os seus gustos. A seguinte actuación musical do programa ven dada polos compañeiros e compañeiras de cuarto da ESO, C e D, que van tocar a peza dos Militróns, tamén peza do Crebanoces. Adiante. Pois xa estamos a piques de rematar. Queremos dar as grazas a todas as persoas que fixeron posible o directo de hoxe. A Ander, que está a cargo do son, a Estela e Bantien, que hoxe non puideron participar con nós, pero que axudaron a preparar o programa. Tamén todas as compañeiras e compañeiros de música que ensayaron tanto tempo e viñeron tocar hoxe. Aos nosos convidados de hoxe, o alcalde de Carballo Daniel Pérez e o director do instituto, Xesús Pensado.
a Vanessa e a Ángel, profes de música que prepararon as pezas co alumnado, a Miguel Mourón, profe de informática que nos axudou cos aspectos técnicos, e a Leticia, tamén profe de informática que nos promociona e dá visibilidade en redes. Deixamos vos co alumnado de terceiro de ESO D, que van tocar a canción do mítico anuncio das bonecas de Famosa. Agardamos que todas e todos pasen unhas boas festas e teñades un feliz 2026. Ata a próxima. Boas festas!